José Luís, estamos en Martelo. Esta é a estrada vella que une Santiago con Noia. É correcto, sí. Unha estrada que, digamos, que baixou un pouquiño de volume de tráfico grazas á autovía, pero aínda así, aquí a veciñanza denunciades que os vehículos que pasan non respetan nin de broma os límites de velocidade. O límite que temos que é de 70 non é, a maioría va, a maioría. Ademais é unha zona na que vemos que non hai pasos de peóns, que ata non hai moi boa visibilidade co cal, entre o cambio de rasante e a curva, tedes que ter moito ollo para cruzar. Bastante ollo. Hubo momentos en que a carretera pasaba mismo por aquí, Cantas veces se che botaron fora e che levaron o peche por diante? Levaron a 3 veces, entonces este é a cuarta barandilla. Este é a cuarta barandilla. Está a túa casa a 1 metro. Sí, ese portalón, que lle pasou? Ese é o terceiro, o original, máis outro e máis este que é o que, bueno, que está prevalecendo de momento, esperemos que por moitos anos. E se seguimos naturalmente a carretera cara abaixo, chegamos a un punto no que fatídicamente unha persoa perdeu a vida. Aquí un emigrante retornado que veu visitar os familiares e, bueno, o home intentou cruzar a carretera e non tuvo suerte, non tuvo segunda oportunidade. A visibilidade aquí é moi reducida. Non se ve prácticamente, non se ve. E aquí tampouco, así que cruzas un pouco a sorte, o oído, porque tens que escoitar. Xusto, cruzamos o oído, pero agora temos ese añadido dos vehículos eléctricos que, claro, non... É que, mira, por exemplo, ahora este escoitámolo, este parece que ven a unha velocidade. Igual ao vernos a nós, baixa un pouco. Minorar un pouquiño, pero, bueno, a 70 non está circulando a 70. A 70 non vai. José Luís, que pedides vos? Un semáforo, unhas bandas, sabes, que cada coche que pasa é unha amenaza. Generosa, pasan moi rápido os coches por aquí. E hoxe que unha vez motos. E pasan, elas non ven que hai xente, non poden nin cruzar, pero pasan igual. Mari Carmen, que medidas tedes pensado tomar dende a Asociación de Veciños de aquí de Ermedelo? Bueno, pois iríamos ao Concello a nivel da asociación, presentar un escrito, a ver se poden facer algo para volver a recuperar a velocidade máxima que tiñamos de 50 km/h. Tratar de lograr un paso de peóns ou unhas bandas rugosas ou algo para que os coches vayan máis a modo, porque a velocidade é criminal. Porque cantos anos levades así, Mari Carmen? Non sei, pero máis de 30, porque eu levo 30 anos na parroquia para este problema aquí.